Xente, hoxe temos que falar de dereitos e liberdades. Escoitastes falar do caso de Os 6 de Zaragoza? É a forma na que se denomina a un grupo de mozos que o 17 de xaneiro de 2019 protestou pacificamente nun acto do partido político Vox. A raíz disto, malia que non foron detidos no acto porque non houbo incidentes relevantes, acabaron pasando a disposición judicial e, despois dun xuizo cheo de testemunhos dubidosos, o Tribunal Supremo acabou condenándoos a unha pena de 4 anos e 9 meses de prisión. Este tipo de sucesos xa non son extraños en España e teñen un claro responsable, a Lei de Protección da Seguridade Cidadá, coñecida tamén como Lei Mordaza. Esta lei ten como obxectivo a regulación das actuacións orientadas a protexer a seguridade cidadá e dota as autoridades de certas competencias para preservar a seguridade pública, contendo unha listaxe de condutas que se consideran infraccións de distinta gravidade. Porén, conta cun importante problema, o seu réxime sancionador. O proceso consiste en que un policía fai unha denuncia que lle chega a outro policía, que é o que propón a sanción. Ademais, a lei contén a presunción de inocencia do axente, polo que, malia que a persoa denunciada ten todo o dereito a reclamar, o propio axente xa parte cunha vantaxe importante de entrada. Así, estamos claramente ante unha lei que favorece a represión á cidadanía. E o máis grave é que hai certos partidos que están a favor dela, pois saben que é unha boa forma de frear as accións de certos colectivos que están en contra dos seus intereses ideolóxicos. Por este motivo, dende Ponteareas en Común, denunciamos a situación e no último pleno presentamos unha moción na que pedíamos na Corporación Municipal as seguintes accións. 1. Mostrar apoio aos manifestantes condenados. 2. Instar a todas as administracións a recoñecer que as manifestacións pacíficas e encadradas no dereito constitucional non son delito. E 3. Instar ao Goberno Central do Estado Español a iniciar os trámites necesarios para a derogación da Lei Mordaza. O BNG e o PSOE apoiaron a nosa proposta, mais o Goberno, formado por PP, ACIP e Independentes Ponteareas, non. Que opinades?